fíxense, moitas veces lle temos falado do problemón de man de obra que hai agora mesmo, que está a condicionar os prezos e os plazos de entrega das edificacións, pero que hai outro problema engadido é que esta falta de man de obra está condicionando o tipo de edificios e de casas que se están construindo. Imaxinan que non se puideran construir moitos dos edificios e prazas máis emblemáticos que todos coñecemos porque non hai quen os faga? Pois deixen de imaginar, en España faltan 1 millón de albaneis e de seguir así, as casas e edificios do futuro teránse que facer sen estes profesionais. Unha escaseza coa que conviven os construtores cada día. Así o contaba Daniel, encargado dunha obra en Vigo, nos micrófonos do termómetro. Temos moita falta de man de obra. É imposible conseguir man de obra a estas alturas, é super complicado. En canto aos motivos, Daniel sinalaba que a construción xa non é apetecible para a xente nova. Supoño que será o de conciliar mellor noutro tipo de traballos, mal pagado, bueno, supoño que sí tamén polas condicións nas que traballamos, que son traballos duros. Outra pedra no camiño é o prezo e a escaseza dos materiais. Escoller o que un quere xa non é unha opción, hai que mirar canto vai custar. Así o contaba Luís, encargado de obra en Pontevedra. Nos cada día non sabemos nin a como estamos comprando, porque de día a día hai unha diferencia de precios e dincho dun día para outro e isto é unha locura. Problemas que repercuten nos tempos de agarda. As empresas non dan abasto e os clientes desespéranse. Básicamente as obras fanse eternas, eternízanse, non conseguimos acabalas en plazo sí, polo tanto non podemos coller outros traballos despois. Unha crise estrutural que frea a actividade empresarial e xa está afectando ao propio deseño das construcións. Terán tamén os arquitectos que limitar a súa creatividade? Pois o que nos din é que exactamente o que está pasando, que esa falta de persoal cualificado condiciona agora mesmo o tipo de obras que poden facer, Óscar. Efectivamente, Rocío, aquí o estou vendo. Os deseños cada vez simplifícanse máis. E eu o que quero saber, e para iso temos aquí a Javier, un auténtico arquitecto, é por que, Javier? Digamos que agora está cambiando bastante o mercado laboral. Digamos, hai bastante falta de profesionais especializados en construción, pois o que eran os ebanistas ou canteiros, está habendo menos xente ou ferreiros que podan facer traballos especializados. Entón temos que recurrir á industrialización, temos que buscar outro xeito de construir realmente. Dicíasme que eran case como pezas, pois eso, moi industrializadas, que o único que ten que facer un albanel é colocalas e atornillalas. Sí, digamos, necesitamos cambiar o sistema para que sexa algo máis parecido ao que viña sendo IKEA ou calquera sistema de montaxe que se poda preparar nun taller onde aí hai certa man de obra especializada, pero a maior parte da xente pois non ten esa capacidade ou, bueno, falta formación para poder levar a cabo os traballos especializados. Daquela isto para vos tamén o que frena é un pouco a vosa creatividade, tedes que tirar e apostar por deseños un poquiño máis sinxelos. Digamos, para certos proxectos especiais pois podes tirar, pero sabes que vai encarecer bastante e a maior parte da construción ten que tirar por sistemas máis convencionais ou repetitivos ou simplificados. Isto onde afecta máis? En que tipo de construccións afecta máis? Bueno, penso que afecta un pouco a todo realmente. Nos estamos incluso aplicando a edificación singular, estamos coa Biblioteca de Ponteareas e realmente temos que recurrir á industrialización. Xa no concurso propuxemos algo industrializado porque sabíamos que senón non iba a poder ser viable en plazos. Entón, tamén afecta as unifamiliares ou edificios de vivendas. Todo o traballo especial está desaparecendo. Todo o traballo especial está desaparecendo, daquela cada vez entendo que é máis caro conseguilo, que iso tamén é unha das cousas que vos afecta. Claro, un pouco o que ocorre que se ti queres facer algo un pouco singular hoxe en día, ou unha solución, por exemplo, en rehabilitación que é moi habitual, que ti non podas estandarizar algo, senón que tens que adaptalo, pois tes que pagar un extra moi importante para ter o persoal que o sabe facer. O sea, que estades un pouco facendo todo este encaixe de bolillos un pouco entre presupostos, entre conseguir os traballadores, que eso é o máis difícil hoxe en día daquela, é que temos peores albaneis, están peor formados. Que é o que está pasando, Javier? Un pouco que falta, o que pasa é que a obra é dura, entón as novas xeneracións é máis difícil que queran ir traballar a obra e que é un pouco máis complicado que se queran implicar no aprendizaxe dun oficio, sabes? Sí que hai moi bons profesionales
pois temos a Escola de Artes e Oficios, pero son moi escasos, é unha cantidade moi pequena o que temos. Daquela, aí necesitamos traballadores especializados para que podamos seguir tendo deseños como os que o fai Javier, que son preciosos, que me estaba aquí ensinando, compañeiros. Nos quedamos aquí, botándolle un ollo aos planos, vendo a ver se conseguimos que os deseños sigan tirando de creatividade.